Aí, pues, aproveitase o metal. E temos eses dous produtos principais. Por un lado, temos o propio biogás, que podemos convertir en metano, que é o que pretenden facer nesta planta de Xunqueira, que hai que limpalo para que se metano. E por outro lado, temos o que non é biogás, é dicir, o que acaba de pudrir. Eso chamamos de digestado. Hai unha parte líquida e unha parte sólida. Isto é moi fácil, é esterco. O que nos queda ao final de todo é esterco que estuvo ao aire durante 15 días. Bueno, pois eso é o digestado. O sólido tamén é unha parte líquida. Como vos decía, aquí esta planta o que pretende integrar unha rede, é dicir, que vai para consumir en Ourense ou para consumir nos sitios onde hai gas cidade, onde hai o gas canalizado. Por tanto, unha vez que se extrae ese biogás hai que depurarlo. Hai que extraerlle nitróxeno, hai que extraerlle unha cadea de carbono e convertirlo o máis puro posible, asimilable ao metano. E para que sirve? Como un gas arde. Pois arde con todo o que necesitamos calor podes aplicar. Por exemplo, no uso de calderas industriais, uso de calderas domésticas, en xeración eléctrica tamén pode servir, en coxeneración, que non sería a forma máis racional de utilizarlo. Como materia prima industrial para transformar logo en hidróxeno ou metanol para fabricar subproductos, e, como vos dixen, para inyectar a rede tamén. E que potencial temos no noso país para este gas? A verdade que hai bastante. Hai bastante, sobre todo, porque hai moito cocho, hai moita vaca, e deses xurros podes aproveitar para facer biogás. Hai moita industria láctea, os solos da industria láctea, os restos lácteos non comercializables tamén poden utilizar para facer biogás. E, bueno, logo está todo o que ten que ver con os matadeiros, depuradoras, residuo forestal e herbáceo, que tamén pode servir para compostar. Explicamos que plantas temos funcionando, que modelo de plantas temos funcionando, traemos aquí un poquinho a lista de cales son as que temos. Hai plantas de autoconsumo, como pode ser este que tedes aquí arriba de Queixuar, que está montada nunha fábrica de queixo, a fábrica de queixo que fai o queixo do país a Mercadona. Cando vais a Mercadona, comprades un queixo do Ozo Bolló, pois é de Queixuar. É unha planta pequeniña de 25.000 toneladas. Coren, que ten a súa narrabado, que xa é un poquinho máis grande, que está en torno aos 70.000, non ten datos declarados. As estacións depuradoras, a depuradora da Coruña, ben, ten unha das máis grandes do país, e aí o que fan é unha parte inxectada na rede e outra parte meterá nos autobuses da Coruña. Os autobuses andan con biogás fabricado na propia estación depuradora. Outra de autoconsumo moi chusquiña que temos no Monte de Xanceda na Coruña, que é a Casa Grande Xanceda. A Casa Grande Xanceda é unha granja de vacas que elaboran o seu propio queixo, o seu propio yogur, están en produción ecolóxica, e que fan utilizar todo o resto do lácteo e o resto do esterco para facer o seu propio biogás para pasteurizar o leite para consumos térmicos da portería. Logo estaría Toisal, que é un transportista de residuos bastante grande, que é un corriño tamén de 22.000 toneladas. Bueno, logo hai dúas na zona de Odeza, en la línea de Silleda, e unha está cerrada porque cerrou a empresa de frigoríficos, industria frigoríficas Odeza, e de frigoríficos Bandeira, que está parada no São de Amor. Está declarada no registro, pero todavía non está funcionando, funcionou uns días e deixou de funcionar. E que é o que está pasando ahora mesmo? Un momentiño só. O que puñe de toneladas que... Toneladas de procesamentos. É dicir, de cantidad de materia que podes alimentar a planta. Ajá. Iso danos unha idea do grande que vai ser a planta. Unha planta de 20.000 toneladas é unha planta pequena, unha planta de 50.000 é unha planta grande, moi grande. E unha planta de 80.000 é unha burrada. E unha planta de 150.000 é o que tedes aquí. O que vai esperar. O pretenden facer. Bueno, ahora mesmo hai un enorme interés no sector por este tipo de plantas. En parte, polo contexto económico, porque reciben axudas públicas para instalarse a través dos Next Generation ou a través de outro tipo de fondos. En parte tamén, polo precio do gas, a pesar de que ahora mesmo o gas está estabilizado, pois está un pelín á baixa. Isto vai remontar nos próximos anos, e vemos que en 5 anos o precio do gas vai se multiplicar por 2, prácticamente. Nos interesa iso, sobre todo montar plantas de inxección a rede. Iso é o que busca a industria, normalmente. E logo temos un goberno autónomo moi permisivo. Un goberno autónomo que pasou o rodillo a varias leis que temos onde se impedía, por exemplo,
acercar as plantas ás casas e agora mesmo podes poñer unha planta, pois como con todo antes a de Lugo está Coeses, que todos están falando dela, que prácticamente iba a 50 metros de verde. Non temos unha legislación autonómica. E como non temos legislación autonómica, pois Anches Castilla. Entón, prolifera. Proxectos. Eu perdo a conta, que todos os días sale un proxecto novo. Todos os días se empezan, alguén te chama, que andan por aquí mirando fincas, que nos dixeron que queren montar unha aquí cerca das nosas casas. Tal. O que sabemos agora, máis ou menos, é isto que tedes aí. Dende a planta de Norte Gas en Curtis, é unha planta de casi 100.000 toneladas, que é unha planta industrial, declarada proxecto de interés estratégico pola Xunta, con foto con a señora Lorenzana, conselleira de Industria. Ao lado mismo, unha planta de autoconsumo de Vertex Bioenergía. Vertex é unha empresa que fai bioetanol a través de remolacha importada. Pues aproveitan o resto de remolacha para facer biogás. A planta de Agua Blanca, de Coeses en Lugo, que está moi cerquinha no casco urbano, a Bosa, que es aquí, que teño que corrixir isto, porque xa sei a cifra, agora é que viñan aquí 140.000, cando fixe a tabla non se sabía. Agora non hai ningún delas, son estas de Ulla, Castro Rey, en Samiñao, un trazo, unha volada. Isto non para. Esta é a foto que vos decía, a declaración de proxecto de interés estratégico, a de Curtis, esta é a planta de biogás, a outra planta de biogás. Esta señora de aquí é directora xeral de Industria. Non, perdón, a conselleira de Industria. Este señor de aquí é o director xeral de Industria, este é o secretario xeral de Industria. Estes dos de aquí son os promotores da planta. É dicir que, bueno, é unha foto que di moito máis do que unha simple imagen. Unha das cousas que máis impacto ten neste tipo de plantas é o tamaño, o que acabamos de comentar agora a raíz desa pregunta. O tamaño é o que importa, aquí canto máis grande, máis afección é. As grandes plantas, evidentemente, teñen que alimentarse con moita máis materia prima, por tanto, a localización é importante. Onde a poñas é clave para saber a afección que vai ter. Se ti localizas unha gran planta fora ou moi lonxe dos centros onde producen a materia prima, tens que transportar moito, e iso encarece. De andar carretando a merda pelos camiños encarece. Transportar a merda para alimentar a planta incrementa o tráfico pesado, incrementa tamén a pegada de CO2 e as maneiras que se ten que soportar. Ese tipo de plantas grandes como esta que vos queren puñer aquí, ten un enfoque único e exclusivamente económico. É dicir, o objetivo deses promotores é facer gas. É facer gas para inxectar na rede. Non hai sostenibilidade por ningún lado. O único que pretenden é rendemento económico. Que é legítimo, vivimos nun mundo capitalista, por desgraza, non é legítimo. É unha das cousas que teñen que fomentan a macrogranxas, e despois tamén nos pode dar unha pincelada a Bernardo, porque estes días estivemos mirando o que pasa en outras partes do mundo, e atopámonos aí con a granxa antes que a veces ten 7.200 vacas en producción. É máis que griega. Estamos falando de casi 10.000 bichos que viven nunha granxa. Ese tipo de granxas son moi golosas para esta industria. Pola contra, plantas máis pequenas, plantas nunha escala menor, incluso teñen moitos máis beneficios que ellos, non? Primeiro, estás producindo un recurso que agora non tes, que é o gas, que podes utilizar ou autoutilizar no caso de que sea autoconsumo. Non teñen impacto visual, non teñen impacto olfativo, teñen moito menor impacto olfativo, porque unha cousa que mellor non sabedes é que isto cheira. E cheira moito. Cheira bastante. Pero golpe, sin embargo, eles sempre nos dicen que as plantas son herméticas, non cheiran. Bueno, tomando como referencia a documentación desta planta, sin inventar meu datos, tomando como referencia a propia documentación, veredes despois o que eles dicen que cheira. E cheira bastante. Xa non é que o diga, o que o dicen eles mesmos, que cheira. A pesar de despois dibujar un mapa que non o creen nin eles, pero na documentación os eles están recollidos. E, bueno, o modelo pequeno, é dicir, o modelo de plantas de autoconsumo, que por certo, naceu en Francia no século pasado, e todavía hoxe se mantén, é moito máis sostible. Por exemplo, que vos imaginade unha planta asociada a unha granxa ou dúas, tres granxas, está lle dando un novo produto, unha nova valorización a esa granxa. É dicir, estamos chegando a sostenibilidade económica, a sostenibilidade ambiental á propia gandeiría. Ben, logo hai unha cousa que se cola polo medio, como vos dixen, a Xunta non regula, a Xunta non fai leyes, pero a Xunta fai trampas. A ver, entendede que eu son deputado legal, non me pode gustar o que fai a Xunta, pero que non o fan ben, así como outras cousas, non lle podemos discutir moito. Aquí
e que aquí hai que ir a saco contra deles. Supoño que sabedes o que é as zonas vulneradas de nitrato porque vivides nunha. Hai un problema cos nitratos, hai un problema cas aguas soterradas, hai un problema cas aguas pluviais, o Ministerio dice, bueno, pues, cada autonomía ten que declarar en que zonas hai unha concentración de nitratos elevada e aí hai que aplicar restriccións. Restriccións ao uso dos xurros como fertilizante, restriccións a certos cultivos, a como usamos a terra. Bueno, vos estades nunha zona vulnerable de nitratos. Esta é unha zona vulnerable de nitratos, que hai moita concentración de nitrato. O nitrato ten unha serie de problemas ambientais. O nitrato que fai desplazar o oxígeno da agua, onde hai nitróxeno, non hai oxígeno, incrementa o crecemento das plantas das augas, co cal elimina o resto de especies animais e vegetais, ten unha serie de connotacións negativas para todo o mundo. Bueno, pues, como hai un problema en riba, e esta xente non fixo nada con este problema durante 5 anos, non sei se ocurre outra cousa, que é dicir, como temos un problema con nitratos, para solucionarlo vamos montar plantas de biogás. Vamos fomentar as plantas de biogás. E hai un plan de xunta para fomentar 19 plantas. Eu non sei se esta é unha desas 19 ou non, porque nunca nos explicaron cales van ser, nin onde van estar. O caso é que, como os dixen antes, últimamente están espalladas por todo o territorio, e non me extrañaría nada que esta fora unha desas 19. O problema é que unha planta de biogás non soluciona o problema dos nitratos. E porque collas xurro, fagas gas con el, o que che queda, sigue tendo nitrato. E vou vos poñer un exemplo que seguro que os que tedes máis idade non ides entender moi ben. Os que tedes máis idade acordadesvos das cortes de esterco, verdad? Sabedes que é unha corte de esterco. Bueno, se dormías encima da corte de esterco notabas o efecto do metano, sobre todo notabas o olor, non? Aí salía o gas. Pero, en cambio, ese esterco utilizábalo despois para botar as patacas. É dicir, que non perdes o poder fertilizante, pero non perde o nitróxeno nin o fósforo, que son as materias ricas para fertilizar a terra. Bueno, pues esta xente debe parecer que nacimos onte e dirnos que unha das solucións ao problema dos nitratos é montar plantas de biogás, cando realmente non é así. Despois, outra das cousas que nos queren facer entender é que o xurro é un problema, o xurro é un residuo. Eu entendo que en certas zonas, e o mellor aquí en esas zonas, porque tedes moita concentración de ranxas de porco e tal, pode ser un problema, pode ser un residuo, pero na maior parte do país o xurro é un recurso. É un recurso para abono, para abonar as pasteiras, cando logo vas ficar a forraxe para... E sobre isto hai unha serie de incógnitas que nadie despexe, e os que achegan o xurro a estas plantas, canto van cobrar? E se logo precisan fertilizante de volta, canto teñen que pagar? Aí temos unha incógnita aberta que todavía ninguén resolver, non? E diante de todo isto, o noso Parlamento Galego levamos adiante varias iniciativas, por certo, sempre co voto negativo do Partido Popular. Nós somos os do non, pero eles somos que votan sempre que non. Estas cousas que pasan, non? Principalmente o que pedimos é que hai que regular as plantas de biogás. En que as queremos regular? Primeiro, no tamaño. Non podemos promocionar plantas grandes como esta que nos queren vir aquí por a afección ambiental, porque sabemos cales son as afeccións negativas que ten. Dende o impacto visual, porque se vai ver 10 km, logo veredes incluso unhas fotos que a propia empresa meteu no proxecto, se vai ver 10 km de distancia, ata os cheiros, ata a contaminación de aguas soterradas, ata que facemos co dixestato, porque siga habendo aí un problema de nitróxeno. Que facemos con eso? Nós propoñemos solucións a todo eso. É unha das solucións máis importantes que propoñemos unha distancia mínima de 3 km entre o centro da planta e as vivendas. E a partir de aí, ir incrementando esa distancia en función do grande que sea a planta. Salvo que sea unha planta pequena de autoconsumo, aí non ten moito sentido deixar tanta distancia, pero unha planta industrial, mínimo 3 km. Entenderedes porque nos notaron que non o sei. E como dicir, a legislación autonómica non existe moita propaganda. Hai unha lei que aprobou o Partido Popular a remates do ano pasado que se chama Lei dos Recursos Naturais de Galiza, Lei de Beneficios, que chamamos arbitrariamente, que é cando unha empresa como esta vai facer un proxecto ao vosso concello, se quere adiantar pasos, se quere que vai a cousa máis rápida e non ter que pasar por os 30 días que teñen que pasar agora mesmo en rendas de exposición pública, os 30 que teñen que pasar un poquinho máis adiante, declárase proxecto de interés estratégico. Para iso teñen que facer, teñen que dar algún beneficio social. Pero non se dice nin canto,
nin a quen. Algún beneficio. Que beneficio van dar? Pois ao mellor que regalan o dixestato. Aquí, como les vai sobrar auga, pois ao mellor regalan a auga. E con eso xa estaría. Con eso xa cubren o expediente. Pois os digo que é toda a legislación que temos a respecto das plantas. En outras partes do territorio sí que se puxeron duros, porque en moitos sitios como en Cataluña as plantas de biogás están sendo un problema agora mesmo. Está sendo un problema sobre todo por lo que non saben facer con tanto dixestato. Se aquí tedes moito cocho, en Cataluña non es que decir nada. En Girona hai granxas de miles e miles de cabezas de porco. Sí que fan biogás de forma sostible, de forma regulada, pero agora teñen un problema enorme que o dixestato non é no metelo, sobre o dixestato. Están pensando en queimado. Castela e León veu ver os problemas, mirou antes que viña o sector aí como depredadores a plantar allí moitas plantas destas en todo o seu territorio, entón están desenrolando a lei. Nós falamos con eles tamén para ver por onde tiraba. Eles teñen unhas distancias moito máis pequenas, tamén hai que entender que Castela e León non é xunqueira. A orografía é outra, unha orografía moito máis aberta, moito máis dispersa, por tanto o problema dos cheiros non afecta tanto como pode ser aquí. Limitan a capacidade das plantas a 200.000 toneladas, a distancia en que podes transportar os produtos de metanizar, non? O xurro, basicamente. Que vantaxes ten logo isto do biogás? Evidentemente que creamos un produto novo onde antes non tiñamos, un produto que ten un poder enerxético, é dicir, que nos sirve. Non hai que opoñernos ás plantas de biogás sistemáticamente, hai que opoñerse ás macroplantas de biogás. Pero onde antes non teníamos un recurso, non vamos a ter. É unha enerxía renovable, de escala local, reduce as emisións de CO2, ten un montón de aplicacións, un montón de usos, e, por tanto, non deberíamos renunciar a ela. Pero, por tanto, tamén hai que ter en conta que limitacións ten esta tecnología. Necesita unha materia prima constante, é dicir, o biodigestor hai que alimentarlo todos os días, e renovando. Na medida que se vai esgotando o poder metalizante dunha carga, hai que meterle máis carga. E hai que transportar esa merda hasta aí, ese residuo está aí, ese xurro está aí. No caso das macroplantas, hai unha complexidade técnica engadida. Así como é unha tecnoloxía moi sencilla, en pequena escala, cando a tecnoloxía medra, empezas a facer máis complexa. Sobre todo por temas de control de fluentes e control de cheiros. E despois está a competencia polo uso da terra. Si plantamos este tipo de industria dentro do rural, vai entrar en competencia tamén con que se está usando agora a terra, tamén de cultivos enerxéticos. Unha cousa que temos que ter clara é que con xurro solo non funciona, con purín solo non funciona, hai que meter algo máis. O purín solo funciona, pero funciona mal. Para quitar o rendemento económico teñen que mezclar cousas. Unha das alternativas que ten é meterlle un residuo de palla, pataca estropeada, calquera cousa que estivera vivo en algún momento. E dentro logo que consideramos que non haxa regulación en planificación, é que candemos ao chou e abrir a porta á especulación, é convertir en terra de sacrificio todo o noso territorio. Entón, agora deixo xa unhas primeiras interrogantes antes de falar da vosa planta. A quen beneficia este tipo de plantas? Que necesidade tedes vos dunha planta como esta aquí, en Xunqueira? Vai nos beneficiar en nada? Esa é a primeira pregunta. É sostible? Vai nos afectar? Ides cheirar o que saia daí? Idelo ver? Ides sofrer os camións que van pasar por aí? Como se vai garantir que iso non vai contaminar? Que iso non, por certo, está totalmente aberto, é dicir, non se dice nada. Isto non contamina, é o único que se dice. Isto non vai contaminar. E xa está, e con eso xa está todo mañá. Pero hai que ser un pouco máis serio, porque a documentación non é como bien. Ben, simplemente, este é o que os decía antes, que é o que fabrica os queixos de Mercadona. Non é que facer publicidade, pero bueno, o jefe é vivo. Como vedes, é unha planta pequeniña, o seu digestor aí. Esta é a forma típica dos digestores. É un cilindro nun celeiro, nun silo de formigón, que remata nunha cúpula flexible, nunha cúpula de plástico, con membrana, que suba baixa en función da presión que xerza o gas. Esta é toda a planta, non é máis que isto. Logo hai unha planta depuradora a continuación, pero que xa existía aí. Este é un dos modelos sostiles, igual que de frigoríficos de bandeira. O
Os frigoríficos da Mandeira, o material que utilizan son restos de animais. Evidentemente son un matadoiro, entón se utilizan para vandalizar. Este é ten Toisal, que é un transportista de residuos, que aproveita que ten que andar trafegando en residuos de arriba para baixo pues, para facer metal, non? E agora sí, nestes 3 minutos que me dixas que teño que apurar, pues vou falar da vosa planta. Bueno, supoño que xa sabedes onde vai localizada, creo que queda por ali, non sei se non estou orientando moi ben, pero bueno, despois podemos ampliar esta imaxe, vai aquí, esta é a conexión, a liña de base vai a Casa Soa, ou Casa Soa, non sei se Casa Soa, e esta liña de redes aquí vai á subestación de Portegada, a subestación de Portegada, que é a liña eléctrica. Vai todo por pistas de parcelaria, unha cosa como a outra, en alguna zona metes polo medio das ruas de alguna aldea. E, bueno, o proceso non ten nada de extraño, é exactamente igual que vos acabo de explicar. Entra a materia prima por aquí, vai aos bixestores, e os bixestores, unha parte vai a secar, que é unha particularidade que ten esta planta, eles non van a facer. Unha vez que está o biogás extraído de dentro dos bixestores, hai que unha parte sólida e unha parte líquida. A parte líquida van a arredar hacia unhas balsas e iso vai ser fertilizante e auga de rego. E outra parte sólida van a pelletizar, van facer esterco en bolsa, basicamente. A superficie que vai ocupar nas parcelas, según está no proxecto, son casi 200.000 metros cuadrados, 186.000 metros cuadrados. É unha extensión bastante grande para esta planta, pero justifica, porque a parte da planta van montar dúas plantas fotovoltaicas para abastecerse de enerxía. Realmente o único que van a ocupar son 170.000 metros cuadrados e a instalación vai ter 3 megavatios de potencia, son 3.000 kilovatios de potencia, con casi 6.000 módulos de produción. Bueno, o camiño de acceso, eles pintan que o único acceso que van a utilizar vai ser o camiño dende a autovía ata a propia localización, non contemplan vías alternativas. Así as cifras máis chamativas, que van a utilizar ou que van procesar ao ano 166.000 toneladas, é como se dicía, unha planta moi grande, de feito leva 5 biodigestores, non leva un ni dous, leva 5 biodigestores. Son 140.000 toneladas de residuos andas e 26.000 toneladas de aporte vegetal. E aquí, antes de unha vida, vamos ver máis antes. Que vai producir? Pois vai producir 6 millóns e medio de metros cúbicos de metano, en el que realmente son casi máis do doble de biogás, pero hai unha parte de biogás que hai que despreciar. Monóxido de carbono que hai que extraer, entón son 6 millóns e medio de metros cúbicos. Son 36.000 toneladas de efluente, é dicir, de esa parte líquida que vos decía que van separar, por eso son 36.000 toneladas só. E logo a parte sólida, falando en torno aos 25.000, que o que van facer é sacalo, vai ser esterco de saco. E dicen que van crear 20 postos de traballo. E digo porque... A ver, eu tampouco que sea moi experto nas plantas, pero unha deixo montado en Girona. Unha planta deste tipo con 3 personas por turno sobre. E 3 por 3 son 9, mas 2 que están de vacacións, 11. Por aí andaremos. Eles falan dun máximo de 20 postos de traballo, dun máximo. Pero eu creo que non dará en torno a 10, no mellor dos casos. Hai un dato importante que é separar os tipos de residuos, é dicir, o tipo de residuos sandats e non sandats. Por origen, sandats son residuos que non son aptos para o consumo humano, pero que son residuos que veñen dentro do esterco ata as tripas dun animal. Eles falan da categoría 2. Isto é categorizado a través dunha directiva europea que nos dice que según o residuo animal se é categoría 1, 2 ou 3. Bueno, pues eles falan da categoría 2, que é a máis ambigua de todas. Porque se ti declaras ou pides autorización para a categoría 2, automáticamente terá para a 2 ou para a 3. E a 3 é a que máis chega. Veremos logo. Porque iso é importante, porque pedir autorización pasando as 2 é abrir a porta que poden meter barricous. Se lles dan autorización para meter residuos antes 2, poden meter polos mortos. Poden meter restos animais. E a instalación ten proxectada para poder tratar este tipo de materia prima.
Bueno, hai un pouco os códigos todos dos residuos, como decía, un pouco para reforzar a idea de que van poder meter carnes, outra cousa que fago, non? É un pouco explicarvos o que é os andas 2 e andas 3. Fundamentalmente, os andas 2 é esterco, pero como os decía, abre a porta, e vos pono aquí, abre a porta a entrar calquera da categoría 3. A categoría 3, que non vamos a copiarlo, porque é larguísima, son todos restos animais. Son todo partes animais que non poden ser comercializados, incluso animais inteiros. De feito, falase de como se chama as cabeceras? Lacería, o servicio de lacería. Dice que os cas mortos do servicio de lacería que poden ir parar aquí. E que consumo de agua ten isto? Pois según un proxecto, un pouco, además dicen así, ten moi pouquinho agua, son 3.500 metros cúbicos ano, 3 millóns e medio de litros. Poucos. Pero cal é o problema? No proxecto non se dice onde vai salir a auga. No proxecto non se dice que vai consumir 3 millóns e medio de litros de agua ao ano e que moi posiblemente o teñen que levar en cisternas. Iso é o que dice. Sí, pero non é nada relativa a cisternas. En captación ou... E despois, hai outro tipo de consumos que teñen estas plantas que normalmente é por onde as atacamos cando facemos alegacións os produtos químicos que teñen que utilizar para o autofuncionamento. Aquí hai un montón de produtos de carbón activo para os filtros, para as membranas, sería o menos inocuo, pero hai unha cousa que apoña en kilos, que me chama moito a atención, que apoña en kilos, que é ácido sulfúrico. Sabedes o que é o ácido sulfúrico? H2SO4. É o ácido máis corrosivo de todos os que existe. Bueno, pois, 1.528.329 kilos ao ano. 1 millón de litros de ácido sulfúrico. 1 millón e medio de... Non, perdón, 1 millón e medio de kilos. Litros debe ser en torno ao millón. O ácido sulfúrico é moi denso. 1 litro de ácido sulfúrico que son 1 kilo cada vez. Bueno, non, floculantes, aceites, diésel, etc. Bueno, era como os contaba eu antes. Estas plantas, ao ser tan grandes, teñen moi comprometida a sostenibilidade. Porque ti cando creas un tanque de ácido sulfúrico para manexar estas dimensións ao ano, tens que garantir que non hai filtracións. Tens que garantir que se vai un avión se estrelle contra ese tanque, non vai haber fugas. Porque unha fuga deste tipo de ácido sulfúrico, onde pasa a rasa. E a auga que toca, o que contamina para moitos anos. É unha das siglas máis importantes. Bueno, para non liar moito, eso só pasa o tempo. Un dos volúmenes de almacenamento que veña aquí na tabla, todo isto está quitado do proxecto. Non me estou inventando nada, todo isto no proxecto é mirar. É un volumen de almacenamento de xestal. É dicir, deso que van convertir en esterco. A última fase que teñen que facer para convertir en esterco é secalo. A primeira vez que o secan a través dun trommel, que é un equipo industrial, que dá voltas e tal, con aire quente polo medio. Cando sale do trommel, hai que apilalo. Apilas e volteas. A través de unha maquinilla destas, a maquinilla de 6, a maquinilla que fai é darlle a volta ao esterco para que o esterco seque. Eso está ao aire. Fuente de olores, non. Lo siguiente. De feito, aquí identifican como que son máis adiante, que aquí non se ve moi ben, esta é tamén a imagen do proxecto. As fontes de cheiros máis importantes van ser estas dúas balsas antes de sair. As balsas están abertas. Quer dizer, que se hai inundación, vai pasar por arriba dos produtos que hai aquí, que son a primeira é auga para usar como fertilizante, chamalle biofertilizante, é auga cargada de nitróxeno e fósforo, e a segunda, máis aliviada de nitróxeno, pero con altas concentracións, como eles mesmos aparecen no seu propio proxecto. Eu dicíamos antes que eles mesmos se denuncian de canto vai xerar isto. Isto que aparece aquí nesta tabla, UO/S, é unha unidade de medida do cheiro, unidades do lodo. Unidades de olfato. Vos mirad por aquí, en distintas fases, as pilas de compost ten 21.360 unidades de olor. Non vos imaginades o que é iso. Non sei como comparado, para que vostedes contan, pero é moito cheiro de noso señor. É dicir, unha estación de programa de aguas residuais, por lei, ten limitadas as unidades de olor nos 10 metros circundantes de todo alrededor a 350. E se pasades a 10 metros con a estación depuradora, non vai que a planeta verde. Notas que estás pasando por un sitio onde hai merda humana.
Bueno, pues a pila do compost ten 28.760 unidades de cheiro. Estes son os mapas de cheiro que se puxen no seu proxecto. Mira, a onde vai chegar según a concentración, a onde vai chegar, este mapa está moi mal, que iso non é así. Depende onde está colocado esta orografía, isto é multiplicado por todos. Isto vai chegar, sobre todo para esta zona de aquí, vai chegar a ser así. Onde vai ser perceptible o cheiro. Bueno, e simplemente por ir rematando xa, pues, vai a escasamente 2 km de zonas de captación de aguas, como eles mesmos reconhecen. Aquí hai unha captación bastante en Viñeira de Arcos, e hai varias máis por aquí repartidas que están inventariadas dentro do propio proxecto, que se poden ver afectadas tamén por as filtracións. E unha das cousas que máis chama a atención é que está pegada nunha zona de especial protección ambiental, a cepa da línea, ¿no? Está xusto pegada. Aquí mal, pegada non. Isto non hai que eso. Bueno, un dos mapiñas de onde salen os ruídos. O ruído tamén é unha das características das plantas grandes. O proceso en que ese gas deixa de ser biogás e se converte en metano ten que pasar por unha serie de filtros, unha serie de membranas, e para iso hai que impulsarlo con presión. E hai compresores. Os compresores fan ruído. Eles fan aí un mapa de ruído, dicen que non van pasar dos 50 a 70 dB, senón que é dos. Eu falábamos antes do impacto visual, do impacto paisaxístico. Eles mesmo fan unha simulación. Aquí non veredes moi ben, porque claro, tontos non son. Entón pintan os biorexistores de color verde para que se mimeticen con verde. Se esta foto fora tomada no mes de outono, como estamos agora, onde a cor verde non é que predomina no horizonte, só que é unha cor máis parduzca, non? Porque estamos no outono, pues seguramente estes resistores estarían pintados nun color amarelento, para que non se viran nada. Non son camaleóns, non cambian de color, vanse ver. Esta foto está feita desde 3 km de distancia. Hai outra, esta está un poquinho máis cerca, como veis, hai un certo impacto visual. Entón, con isto xa remato. De onde vai sair a auga? Pozo, van a aterretar, que van facer con toda a auga que lles sobra? Con todo o fluente líquido, con eso que les echaban biofertilizante. A onde vai? Como van garantizar que as enchentes non pasan por riba das balsas? Os mapas de cheiros son un pouco realistas, eu lo dixen, os mapas de cheiros son informados, iso está mal feito. Os mapas de ordinarización, que é o término técnico que se utiliza, non están feitos con rigor científico. Unha das bases que utilizan para dizer que esta planta vai ser única, porque de feito só existe unha en Navarra, igual que esta, é que van pedir utilizar esa auga, ese biofertilizante para regar, para utilizar como auga de rego. Eso hoxe por hoxe non é legal, non está recollido nunha legislación. Eles dicen que a Navarra está facendo, a Navarra fan o que queira, pero nin está recollido nunha lei estatal, nin está recollido ningún decreto de xunta. Por tanto, utilizar unha auga con alto contenido de nitróxeno, fósforo, con moita demanda de oxígeno, que é como se mide a calidade dunha auga de rego, é comprometer os cultivos que están regados con esa auga. É comprometer o destino final desa auga ao resto do acuíferos onde do era. E, bueno, pola miña banda, penso que nada máis, grazas por non dormirvos durante estes 40 minutos.